A vespa velutina é unha vespa asiática que chegou accidentalmente a Francia en 2004. En Galicia detéctase por primeira vez en 2012 e crese que entrou polo porto de Burela. De feito, relacionase a presencia da vespa velutina en Europa coa globalidade dos intercambios a nivel mundial, xa que situamos a súa entrada a través de diferentes portos: Burdeos, Burela, Viana do Castelo ou Bristol. A súa presencia é considerada unha ameaza para os ecosistemas europeos, xa que desenvolve unha intensa actividade predadora. Ademais, aínda non sendo unha especie especialmente agresiva, si se poden producir ataques se sente amenazado o seu niño, o que supón un risco para a saúde das persoas. O proxecto Atlantic Positive, financiado polo Programa Área Atlántica da Unión Europea, ten como obxectivo principal a protección da biodiversidade e dos ecosistemas do espazo atlántico fronte á presenza da vespa velutina. Neste proxecto participan máis de 30 entidades, entre universidades, institutos de investigación, administracións públicas, asociacións de apicultores, de 6 rexións do arco atlántico: España, Portugal, Francia, Inglaterra e Irlanda. A Universidade de Santiago de Compostela desempeña diversas actividades neste proxecto que abranguen o estudo da evolución da distribución da vespa velutina en Europa, as repercusións da súa presenza na saúde das abellas e de outros insectos autóctonos e tamén a análise do impacto socioeconómico desta praga. No grupo de Economía Agroalimentaria e Medioambiental, Desenvolvemento Rural e Economía Social da USC, realizamos o estudo do impacto socioeconómico da vespa dende o campus Terra. Centrámonos fundamentalmente na determinación dos custos que son soportados polas persoas apicultoras. Medir o impacto económico é interesante por 3 razóns: visualizar as perdas producidas pola praga e facer comparacións, entender a xustificación económica de adicar recursos públicos para esta loita e, finalmente, contabilizar os custos a nivel de unidades produtivas para poder tomar decisións eficientes no manexo das mesmas. Deste xeito, resulta de interese comparar os custos nos que se incorre cos beneficios obtidos polos mecanismos de loita. Eses beneficios contabilizaríanse a traveso dos custes evitados. Non é doado. Non sempre vai ser posible contabilizar todo. Por iso, as fases a respectar neste proceso son as seguintes. A fase de identificación, que é moi importante porque non se pode valorar ou ter en conta aquilo que non se ve. A clasificación, que axuda a entender a natureza dos custos. E, finalmente, a valoración, que é o proceso máis delicado. Debemos entender que hai repercusións ou perdas que son inconmensurables, así como que existen efectos nos ecosistemas que aínda descoñecemos. No caso dos custos soportados polas unidades apicultoras, identificamos os seguintes. Aqueles derivados da prevención da praga, por exemplo, acudir a cursos de formación ou a procura de información. Aqueles custes derivados da loita a traveso de trampas, destrucción de niños, cambios no procedemento de manexo, etc. E, finalmente, aquelas perdas na produción debidas á diminución ou parálise do pecoreo ou ao debilitamento e mesmo colapso das colmeas. Para acadar o obxectivo da determinación dos custos soportados polas explotacións apícolas na defensa e loita contra a velutina, entrevistamos a 387 apicultores e apicultoras da Aquitania, País Vasco, Galicia e norte de Portugal. Como primeiro resultado, destacamos o esforzo en formación sobre a vespa velutina que realizan as persoas apicultoras. A maioría das persoas entrevistadas teñen asistido a charlas sobre a vespa, nas que se informan sobre o comportamento da especie invasora e os métodos de loita contra a praga e a súa eficacia. No ano 2019, as persoas entrevistadas empregaron 1.353 horas en actividades formativas. Os métodos de loita identificados son fundamentalmente 9. O uso de trampas para a captura de raíñas de velutina, co obxectivo de reducir o establecemento de novos niños. O uso de trampas para a captura de obreiras, co obxectivo de diminuir a presión da velutina sobre as colmeas. A redución da entrada das piqueiras, para facilitar a defensa da colmea. O uso de mallas protectoras na entrada das colmeas e ou nos apiarios, que axudan a que as abellas continúen coa súa actividade, aínda con exemplares de velutina nas proximidades. Os troianos.
O traslado das colmeas cara a lugares onde a presión da velutina é menor ou non hai velutina. O uso da alimentación artificial, ben para fortalecer as colmeas antes de que se produzan os ataques da vespa velutina, ben despois de terse producido os ataques, co obxectivo de aumentar a capacidade de supervivencia das colmeas. O uso de arpas eléctricas, que consisten nun armado de fíos conectados a unha fonte de enerxía que aplican un xoque eléctrico ás velutinas que as atravesan, provocando a súa morte. A retirada de niños de velutina, que é realizada polas administracións públicas, empresas privadas, as asociacións de apicultores ou os propios apicultores. Non todas as perdas de produción ou de colonias poden ser atribuídas directamente á especie invasora. De feito, a maioría das persoas entrevistadas atribúen as perdas a unha combinación de factores. Por exemplo, climatoloxía, floración, uso de fitosanitarios, doenzas como a varroa, síndrome de despoboamento das colonias ou a presenza da propia velutina. Isto dificulta a identificación dos custos. O que si está claro é que os métodos de defensa e loita empregados contra a velutina incrementan os custos de produción, tanto polo emprego de materiais como polo tempo dedicado á preparación e aplicación destes métodos.